callos e a min nos callos préstame un chourizo. Home, home. O chourizo dentro dos callos sempre presta, pero antroume antoxo non de chourizo normal, senón dese chourizo cabaceiro, que é aí xugoso, que me encanta. Eu sei que aí en Ríos fan uns, bueno, boísimos. É que é moi de Ourense, o chourizo cabaceiro, a Sí? verdade. Pois mira, vai nos ensinar a facer Iago. A súa familia leva 40 anos facendo estes chourizos que estades vendo. Chourizos cabaceiros, e ele ademais aprendeu de súa nai, que non é pouca cousa. Fan máis de 1000 kilos de chourizos cabaceiros a semana. Obviamente, non todos quedan en Galicia, porque teñen para vender por toda España. Iago, época de chourizos cabaceiros, aquí estades en faena xa. Eso é, agora estamos en plena época de matanza, bueno, facendo todos os embutidos que nós facemos nesta época, e un deles é o chourizo cabaceiro que hoxe imos a falar. Primeiro despezamos a carne, que a temos agora aí despezada, e procedemos ao picado desa carne. Aquí de carne agora mesmo hai sobre 80-90 kilos para ahora poder añadir o cabazo para facer a mistura completa de todas as cousas. Esta hora é a máquina que vai facer a masa e onde facemos a mistura de todos os aditivos que leva esta masa. Xa están aí preparados, non? Sí, que xa temos aí preparados para añadirle agora e pola amasar. Isto é pimentón doce, que lle botamos así en abundancia para que nos colla color. Pimentón picante. Que leva un pouquiño menos que do outro, Sí, non? claro, se non picaríanos moito. Teo sal. O allo comprámolo ao fruteiro, pelámolo e despois picámolo. O orégano. E xa estaría, todos os aditivos para darlle a primeira volta antes de añadirlle o cabazo. E de quen aprendiches a facer eso? De miña mai, que foi a que me ensinou a facer sobre todo a mezcla. Primeiro imos dar unha amasada, isto, e despois añadiremos a cabaza. Pois a función que ten a cabaza é absorber a grasa que ten esta carne, que sempre son carnes máis grasas do porco, entonces pois a cabaza absorbe un pouco esa grasa. Ahora o seguinte paso, despois de facer o amasado, é pasalo para a máquina de embutir, que agora vai nos levantar esta grúa que temos para volcar este bidón, e despois proceder a embutir xa a carne. Eu levo 20. Isto aquí xa se fan a tua familia faino de máis tempo. 40. Hai 40 anos que eles están xa aquí con esta fábrica. Teresa, eres a nai de Iago, que acábanos de decir que aprendeu a receta de ti. Sí, claro, eu ainda estou aquí diaria axudándolles a facer o chourizo cabaceiro. É unha receta de sempre, que foi eu que se fixo sempre nesta zona. Canto tempo teñen que estar aquí afumando? Pois aquí, unha vez que os colgamos, despois de embutilos, colgámonos aquí a fumar, é sobre 20-25 días, un mes, é o tempo que os temos aquí afumándose, según demanda. A leña que fumamos é toda a leña de carballo. Despois de media hora de cocción, imos probar o chourizo con cabaza. Cabazo, divino cabazo. Pois sí, compañeiros, antes decía que despois de estar en Rois nos anegamentos viñamos aquí a Pulpería Rial, que está en Padrón, que está en Padrón, porque xa sabía que Rial é de xantar, de cear, máis ben, de cear cedo, de xantar tamén, non? A que hora ceas ti? Eu ás 8, todo máis tardar. Como tarde ás 8. Como actual. Xa está sindo tarde hoxe. Xa vou un pouco tarde por culpa de quen, non sei, pero bueno. Pero, bueno, agradezoche que me esperases, Xoves de callos aquí en Pulpería Rial. Hai que dicir que hai xente que non toma callos á noite, Rial, Iso é un mito ou é verdade? Son un pouco pesados para a noite, pero bueno. Parece a ti? O que somos fuertes, aguantamos. Sí, hombre. E non serei tan forte como a ti, porque estes callos son potentes. Hai quen só come o garabanzo tamén, que lle aparta a carne, Bueno, depende. Hai que comer todo. Así que saca frío. Iso é verdade, E vive como Dios. Iso é verdade, que o callo aquí, que unha ración, isto é unha ración, compañeiros, Aquí, que prácticamente me podo bañar dentro, do grande que é. Había. Había unha ración. Había. No tempo de publicidade xa aproveitamos Nos para tocou. pegarlle unha tallada, Queredes callos? Levamos Sempre. callos a plató, queredes? Por favor. Sonaron callos, Rial. Sí, hai. Hai unha pauta deles. Hai un guira. Trae pa aquí. Queredes callos, sí? Sí, claro. Pero mira que Rocío fai unha cousa, ela botalle pimentón, os callos. Ti que saberás. Algún tamén leva, home. Pero non Pero moito. Rocío collo pimentón e botalle así por riba, Punto. Pois será para que estea máis picante. Digo eu.
Pois pode ser, pero sí, a verdade é que si Eu non fago eso, Pulpería Antonio, Real, que si levades fago cantos é anos? comer só os garbanzos. 43 anos. Eso sí que o fago. Garbanzos e chourizo. Está dicindo que non fai iso. Dina é o real. Dina é o botarlle pimentón. Bueno, mellor non falsario. era, o mellor era a sopa, non sei, pero ben vale. Hai que botarlle a todo. Imos aproveitar para acabar de comer, porque aquí, Pulpería Real, 43 anos, o polvo levades facendo 43 anos, e os callos 42 máis ou menos. Máis ou menos tamén, casi do primeiro día. prácticamente. É moito tempo. É moito tempo Teño facendo pinta. callo. Aguantar aquí, e agora cada vez máis. Isto esquenta o corpo e a alma, eh? E tú sabes- Temos aquí preparado unha cousa que non se pode sacar ata que acabe a conexión porque estamos aínda en horario infantil. Compañeiros, nada, dentro dun pouco acabamos os caños e marchamos para casa porque o programa acaba. Bicos, compañeiros, abur, que levamos callos, non? A canto está a ración?